segunda edición dos premios provinciais do pequeno comercio da Deputación de Pontevedra. Encontros 2010 ofrece a oportunidade de recoñecer as iniciativas emprendedoras a nivel colectivo e individual. Hoxe, ademais, somos testigos do recoñecemento da creatividade das ideas emprendedoras desenvolvidas con éxito na provincia de Pontevedra. Na segunda edición de Encontros tamén innovamos na tradicional fórmula de celebrar esta entrega de premios, dados os desexos de perseguir un criterio de incorporar novedades ao acto. Nesta ocasión comenzaremos a entrega de galardóns nas súas diferentes modalidades. Posteriormente daremos a benvida a Domenech Biosca, presidente da Rede Española de Editores e Xornalistas de Turismo e Economía. Estamos, ademais, sometidos a unha enorme expectación ante tanta experiencia no eido da comunicación e o sector do turismo e o comercio. Confesar que o xurado non tivo unha fácil labor a hora de dictar un veredicto final. As múltiples propostas presentadas permiten concluir que o comercio de toda a vida ten unha longevidade garantizada. Como primer reconocemento, cabe agradecer a asistencia de premiados, participantes e autoridades e tamén solicitamos desde a organización un sinxeiro aplauso a aquelas iniciativas que concurriron a esta edición dando vida e saúde ás convocatorias desta natureza. Por lo tanto, rogaría ese aplauso para como é cortesía, sexan benvidos a este salón de actos do Pazo Provincial, a mesa presidencial, a vicepresidenta da Deputación, Teresa Pedrosa Silva, o delegado territorial da Xunta de Galicia, José Manuel Torres Tourís, e o presidente da Deputación, Rafael Louzán Navarro. Se lles parece, comenzamos. Premio Provincial a Concellos. Rogaría así a mesa presidencial que tomase posición para poder facer entrega destos premios, segunda edición, dos premios provinciais Encontros, Premio Provincial a Concellos, destinado a premiar as actuacións municipais de renovación, reforma e mellora das vilas, contribuindo á promoción e dinamización comercial. Recoñecer o desenvolvemento de actuacións municipais que, pola súa contribución á mellora do entorno urbano en consecuencia do comercio local, poidan servir de modelo e de referentes aos demais municipios da provincia de Pontevedra. Concello premiado, o de Bayona. Entrega o premio Rosa Ana Marcote Guillén, concelleira de Comercio, da Federación Provincial de Comercio da provincia de Pontevedra. Recolle o premio don Antonio Reguera Priso, presidente da Federación Provincial. Excelentísimo señor presidente de la Administración Provincial, señor delegado de la Supervivencia, vicepresidenta de Educación, queridos comerciantes, queridos presidentes, queridos alcaldes, representaciones y amigos todos. Es para nosotros un honor que la Federación Provincial de Comercio de Pontevedra, que cumplirá el año que viene 34 años, sea reconocida por la Diputación Provincial de Pontevedra. Sea reconocida el esfuerzo que hemos realizado durante 34 años. Todos unidos. Yo quisiera brindar este premio a los fundadores Raniero Fernández, Antonio Campos, José Reguera y Herminio Cuartas, que ya no se encuentran entre nosotros, pero que ellos hace 37 años han fundado la Federación Provincial de Comercio de Pontevedra. También quiero decirle este premio a todos los directivos que han formado parte a la Junta Directiva durante estos 33 años, muchos de los cuales ya no se encuentran entre nosotros. Hago este premio a todos los comerciantes que durante estos 33 años
han tenido un establecimiento comercial en la provincia de Pontevedra. A las 62 asociaciones que forman parte hoy de la Federación Provincial de Comercio de Pontevedra, que representa a los 3.200 comerciantes que existen actualmente, sin olvidar a las juntas directivas de todas las asociaciones y a todos los miembros que actualmente forman parte del comité de la Federación Provincial de Comercio. El año que viene celebraremos 34 años y esta distinción viene a avalar todo el trabajo que han realizado todas las juntas directivas a lo largo de la historia, a la actual desde nuestra federación en beneficio del comercio de la provincia de Pontevedra. Agradezco al jurado de este premio que nos haya sido otorgado especialmente al presidente de la Diputación por toda la ayuda que está prestando a la promoción del comercio de Pontevedra. Podemos manifestarle que contará siempre con el apoyo de nuestra Federación Provincial de Comercio, que agradecemos el apoyo que a través de la comisión que tienen aquí a todo el personal que compone esa gerencia del comercio y decirle que felicitamos a la Diputación Provincial de Pontevedra, que es la única diputación de Galicia que apoya y que tiene una sección de apoyo. Muchísimas gracias a todos y enhorabuena a todos los presentes. Buenas tardes. Muchas gracias, presidente, por este reconocimiento. Desde Brogues quiero agradecer a la Diputación de Pontevedra y a los miembros del jurado por reconocer el esfuerzo del trabajo que nuestra asociación está llevando a cabo para modernizar, promocionar el pequeño comercio. Asimismo, también quiero agradecer el apoyo continuo que están ofreciendo desde esta Diputación a las empresas, comercios y asociaciones de la provincia con iniciativas como de esta talla. Muchas gracias a todos. Presidente de Diputación, vicepresidenta, diputados, alcaldes, comerciantes, señoras y señores autoridades, buenas tardes a esta. É para mí un placer estar hoxe aquí con todos vostedes na entrega destes premios que a Centrísima Diputación de Pontevedra acaba de otorgar. Acaba de otorgar ao pequeno comercio e por iso quero felicitar a Diputación, a esa institución, por todos este tipo de eventos que están realizando, en xeito especial o seu presidente. Desde a Xunta de Galicia somos conscientes da importancia que o comercio tivo e ten como motor do desenvolvemento económico e social das nosas vilas e das nosas cidades. O comercio actúa como dinamizador e potenciador das actividades das nosas ruas, dibuixando a súa imaxe e incidindo na oferta turística das vilas e potenciando a animación dos seus centros históricos. En estes momentos que económicamente son moi difíciles, como todos vostedes saben, pois que estamos a atravesar, resulta especialmente importante valorar e recoñecer a labor de todas aquelas persoas emprendedoras que día a día, co seu traballo, loitan por sacar adiante os seus proxectos empresariais, que dedican todo o seu tempo, todos os seus aforros en mellorar o seu negocio e procurar novas iniciativas que acaben a adaptación das súas empresas aos constantes cambios que se veñen producindo. Tamén resulta importante valorar o traballo daqueles concellos que se preocupan polo seu comercio de proximidade, un comercio que fai, evidentemente, cidade. E, por último, pero non menos relevante, resulta inexcusable valorar e premiar o traballo das asociacións de comerciantes, moitas delas aquí representadas no día de hoxe, porque só o asociacionismo do pequeno comercio pode configurar os chamados centros comerciais abertos que estamos potenciando e que estamos ayudando en la Xunta de Galicia, porque representan, como decía antes, a calidade, a atención personalizada ao cliente e unha diversidade converténdose en grandes potenciadores da vida urbana das nosas vilas, axudando tamén á creación de emprego e á dinamización da nosa comunidade. Por iso, a importancia dos premios como estes, pois que hoxe acabamos de entregar e que recoñece a labor e o esforzo de todas estas persoas e entidades. A miña máis sincera labor para todos os galardonados. En a Xunta de Galicia temos claro a necesidade de apoiar o seu traballo. Por iso, neste ano 2010, destinamos 8,4 millóns de euros a colaborar cos concellos en proxectos de adecuación e mellora de espacios comerciais, dos mercados, plazas de abastos, de rúas, zonas peonís, etc. Os cales, máis de 3 millóns de euros foron invertidos na provincia de Pontevedra, que casi un 40% da inversión da Xunta de Galicia en este apartado tuvo lugar aquí na provincia
millóns de euros foron dirixidos a mellorar a imaxe e a calidade dos pequenos comercios. Ademais de todo isto, o proxecto de lei do comercio que se toca en trámite nestes momentos, como todos ustedes saben, actualizará a normativa a aplicar ao pequeno comercio, que deberá dar resposta ás diferentes demandas dos comerciantes. A posta en marcha da rede de dinamización do comercio, iniciativa que está sendo levada a cabo como proxecto piloto coa Diputación Provincial de Pontevedra, a través dun convenio, complementará a lista de actuacións para potenciar a actividade comercial, acercando, se cabe, ainda máis a administración ao cidadano. En efecto, neste momento de dificultades económicas, a colaboración das diferentes entidades e a suma de esforzo resulta imprescindible para sacar adiante os nosos proxectos e acadar, sin lugar a dudas, o resultado que todos desexamos. Por eso, buenas tardes a todos, moitísimas gracias, queridos comerciantes, de maneira especial, darnos a benvida a todas e a todos. Tamén os alcaldes que aquí están, os compañeros e compañeras da Corporación Provincial, por suposto a vicepresidenta da Diputación, que foi quen de coordinar toda esta labor da entrega destes premios, e por suposto tamén o delegado territorial da Xunta de Galicia, que hoxe nos acompaña e que, de alguma maneira, tamén testimuña o seu apoio, o seu compromiso co comercio na provincia de Pontevedra. Como digo, a todas e a todos, moi boas tardes. Decir que a situación actual de crise económica afecta a todos os sectores con maior ou menor gravidade, pero é evidente que repercute especialmente sobre os 14.000 estabelecimentos comerciais da provincia de Pontevedra, que é tanto como decir, polo menos, sobre 14.000 familias e persoas concretas. O noso comercio é un dos sectores que máis emprego xenera na provincia e por riba un dos que ten unha incidencia máis directa no turismo e no desenvolvemento das nosas vilas e cidades. Supón perto dun 50% da actividade económica de Pontevedra e é o segundo máis importante de Galicia, precisamente tras ese sector que o foi tan importante tamén da construción. Por eso, dende esta institución, a Diputación de Pontevedra, non podíamos permanecer impasibles ante as dificultades polas que hoxe está a atravesar e ante os retos de futuro que se vos presentan. Teño que decir que esta institución provincial é a única das institucións galegas que conta precisamente no seu organigrama un departamento propio que traballa con o sector do comercio e dende el, por ceñirnos só ao presente no ano 2010, emprendemos diversas iniciativas no seu apoio. Entre elas, os técnicos desta área de comercio realizan visitas individuais e personalizadas a 70 asociacións de comerciantes de toda a nosa provincia. Levaron a cabo, como non pode ser de outra maneira tamén, cursos de formación e intercambio de experiencias para os técnicos municipais e xerentes das asociacións de comerciantes de toda a provincia. Desenvolveron a segunda edición do Plan a túa medida, un formato innovador co que achegamos a formación neste caso aos pequenos comerciantes, ofrecéndolles asesoramento personalizado en visual e merchandising, sobre todo. Creo que foi unha experiencia moi ben valorada precisamente polos comerciantes. Tamén se realizaron en diversas vilas o programa Falemos de Comercio, con xornadas de charla de difusión de experiencias de éxito e de boas prácticas que neste momento se precisan. Se crean líneas de axuda para as asociacións de comerciantes para fomentar a innovación, a promoción, a dinamización e a cooperación comercial. E, sobre todo, se estimulan con premios como os que hoxe, de alguma maneira, se entregan aquí, que sirven, como digo, para determinar o noso compromiso co comercio e para que sigan, ademais, en esta mesma dirección. Esta intensa actividade propiciou que, dentro da perfecta coordinación, eu diría que extraordinaria sintonía que mantemos coa Xunta de Galicia para estreitar lazos coa Diputación de Pontevedra e para remar, sobre todo, na